Todos sabemos que Ricardo Carballo Calero é unha das figuras máis relevantes da cultura galega da segunda metade do século XX. É tamén que está considerado o ideólogo do reintegracionismo lingüístico. Pero, que máis deberíamos saber del? Vou vos contar cinco cousiñas da súa biografía. Calero naceu en Ferrol en 1910, onde comezou a publicar os seus primeiros versos. É fillo predilecto da cidade e levan o seu nome un instituto, un centro cultural, un complexo deportivo e un prestixioso certame literario. Faleceu en Santiago en 1990, onde estudou. De feito, foi o primeiro catedrático de Lingua e Literatura Galegas da USC. Foi membro do Seminario de Estudos Galegos, do Partido Galeguista, numerario da Real Academia Galega e membro de honra da Asociación Galega da Lingua. Foi historiador da literatura, crítico literario, filólogo, lingüista e escritor. É, por suposto, autor dunha extensa obra literaria de creación. Escribiu narrativa, teatro, ensaio, onde destacou no campo da crítica literaria, e poesía, xénero no que dicía que se sentía máis identificado. Como curiosidade, quero contarvos que empregou varios pseudónimos. Eduardo Colmeiro, Fernando Cadaval, Leopoldo Calero, José Loureiro, Eric Larson, Ilex ou Martiño Dumbría. Estivo en varias ocasións entre os propostos pola Real Academia Galega para que se lle dedicaran o Día das Letras Galegas. Ata que finalmente, en xuño de 2019, foi o único candidato proposto e, polo tanto, o escollido para que se lle dedicaran as Letras Galegas neste ano 2020. Coincidindo cos 110 anos do seu nacemento e os 30 anos do seu falecemento. Investigade un pouco máis sobre a súa biografía en crtvga.gal e lembrade que aínda quedan moitos meses do ano de Ricardo Carballo Calero. Galegos, que dispomos incluso de unha estrutura política autónoma, nos resignemos a levar a librea, o heráldico emblema dos castelos e dos leóns, como se non tivéssemos unha historia.